O teatro ten algo moi especial, iso sí, sobre os outros dous medios, que é o contacto directo co público, non? A resposta inmediata e as respostas, bueno, e as reaccións inmediatas que ti estás sentindo nun escenario son moi particulares, non? Cando tes o público diante, non? Moitísimo máis particulares que as que poidas ter pois, diante dunha cámara, onde se poden repetir as cousas, onde, bueno, todo depende do punto de vista que teña a cámara sobre ti, etcétera, etcétera, non? O teatro é un medio moi particular, penso eu, non? No que eu, pois sí, teño que dicir que sinto un enorme placer cada vez que bueno, nervios e responsabilidade, pero é algo que me resulta moi moi placenteiro, non? Igual non segue. Non me remito a esas movilizacións, senón remítome a xa teño uns anos en riba, levo case 25 anos adicándome a isto, e sí que é certo que o volume de traballo, o volume de, non sei, de, o volume de todo diminuiu, pero eu penso que a pasos moi axigantados, non? Podíase vivir, cando eu empezaba, eu digo en serio, podíase vivir normal, simplemente traballando no teatro. Había, pues, cada vez que estabas nun espectáculo, pues, había un volume de funcións importantes, de vez en cuando que ache un contrato co CDG, por exemplo, agora, pero daquela, o CDG facía tres producións o ano, ou catro, agora fai unha producción o ano, e daquela se eu teño estado en producións de máis de 20 actores. Agora, pois a última, vanse facer un gran espectáculo con dúas pezas de teatro de Valle Inclán con 10 actores para as dúas, ou seja, van a repetir o sea, non fai falta remitirse a simplemente facer as contas xa te leva a ver que a cousa non está ben. E hai unha migración mental tamén, non? Hai esa infravaloración do propio, non? Eu penso que aínda non se chegou a un nivel onde non poidas pensar iso, non? Que o propio aínda se sigue minusvalorando, non? Simplemente, pois, hai que ver, bueno, pois, productos que se fan con cartos de aquí, bueno, quen está traballando neles, e todo iso, non? E ves outros países como directamente, sen ningún tipo de prexuízo, sen ningún tipo de complexo, sen ningún tipo de nada, pois aposta pola súa xente, pois como aposta pola baguette, polo croissant, pois aquí pois, habría que apostar máis pola xente de aquí como vendes o pulpo ou o churrasco, non? Con naturalidade, non deixándose levar por estas cousas de non, como triunfou alá, é mellor. E é moi boa, a xente que está triunfando fora, que vaya por diante porque o merece. Porque xente, ademais, a moitos os coñezo, e é xente que se merece estar onde está, non? Pero bueno, hai máis xente que merecía estar noutro lugar que o que está agora mesmo. Por que é longo? É longo explicar. Hai que construir un relato para explicar por que unha persoa toma unha decisión, non? Neste caso, pois a min serviume para recordar por que tomei esa decisión, non? O primeiro que se me ven á cabeza cando me fan esta pregunta é que eu me decidín porque había máis xente que estaba decidida tamén. Iso foi moi inmediato, non? Había máis xente ao meu redor que estaba plantexándose ou facer a obxección, non ir a mili, non? E entón eu, pouco a pouco, bueno, pois por cousas, tamén por como era Compostela daquela, non? Que a pouco que foses un mínimamente inquedo, pois acababas meténdote en algún colectivo de algo, non? E eu fun caendo, pois, no antimilitarismo.
claro, unha vez que estabas ali, falabas, razonabas e veías como eran as cousas e cal era a decisión que se debía tomar para rematar dunha vez con todas co servizo militar, pois decidín facerme insumiso. Había outra opción que era a opción cómoda, a descaquearse, nos víamolo así, e co tempo eu sigo vendo así, que era de facerse obxector, non? Ao final, a obxección de conciencia, que a querían vender como algo que sí realmente era algo respetuoso, que a liberdade de conciencia, etcétera, acabou sendo un foco de escaqueo e nos, pois, esa é a toma de decisión importante, non? Decidir si estás por escaquearte ou por realmente facer algo que eu non me considero unha persona super especial ou super valiente, dicía, bueno, pois unha persoa normal como a min pode dar un pequeno paso máis, non? Para realmente, pois, facer da... convertir o escaqueo en desobediencia, non? Pero a desobediencia como algo cívico, non? Como algo transformador. Deronse as circunstancias para que esa toma de decisión, pois, fose a que foi, facerme insumiso. Moitas veces penso que se tivese que tomar esa decisión eu só, probablemente non o faría, non? Pero como estaba nun ambiente donde, bueno, había non só na insumisión, non? Había unha colectivización de moitas cousas, de moitos problemas, os colectivos estaban moi entrelazados entre eles, non? Eu recordo en Santiago que eu tiña relación con xente do colectivo Antisida, Antiquinto Centenario, había movida, non? Era un caldo de cultivo idóneo para levar adiante unha iniciativa como esa. Sí, non, estivemos falando, eu teño gravadas como unhas 10 horas de conversas con excompañeiros e compañeiras do colectivo Rompan Filas. É unha das preguntas, é unha pregunta que eu creo que aínda non dimos respostado, é dicir, levounos moito tempo falar diso, que quedou de todo aquilo, non? Evidentemente, digamos, o antimilitarismo e o pacifismo está desestructurado, non? Nun momento onde eu penso que faría moita falta, non? Que parte da sociedade estivera estructurada en torno ás ideas antimilitaristas e pacifistas, porque vivimos nun mundo a todas luces moi violento e con moitos conflictos, detrás dos cais hai razóns que daquela, cando existía o antimilitarismo e o pacifismo, sí que saían á rúa, se protestaba, non? E agora están así como ocultas, de vez en cando, pois te enteras, non? De como vai o tráfico ou o negocio armamentístico, pois por algún tuit, algún comentario en Facebook, alguna noticia, pero non hai así como aquela sensación de que existía un observatorio, non? Que estaba preparado cando se producían acontecementos, pois, como hoxendía, pois un bombardeo en donde morren non sei cantos médicos de Médicos en Fronteiras, pois a xente xa estaría na rúa, non? Iso falta. E, mira, e conectando ca pregunta que me facías antes de estar preso polas túas ideas, hai un paso atrás que eu penso que é evidente, non? Agora non é que se meta a xente presa polas súas ideas, iso, bueno, pois quizáis non ocurre. Ocurre algo super, non sei, extraño e que mete medo que metan a xente na cadea ou a queiran meter na cadea por expresarse, non? Incluso con cousas que, vale, que poden ser consideradas de mal gusto ou poden ofender a alguén, pero que por ofender a alguén se meta a alguén na cadea e que me parece, non sei, parece flipante. Ademais, é unha censura moi estrana porque é moi arbitraria, non? Claro, onde están as varas de medir? Ves que as varas de medir, cando as varas de medir están en persoas, malo. As varas de medir teñen que estar nos libros que se chaman leis, hai que aplicarlle esa vara a todo o mundo, non? E non ser arbitrario. Dicir, as cousas que dixo este cantante, pois eu as comparo con cousas que se din que tes escoitado en campos de fútbol ou tertulias da tele. Bueno, se isto é apoloxía, vale, pero outro tamén.
parece todo muy extraño.